Que tal, como están? Benvidos a unha nova entrevista no Preguntoiro. Seguimos a falar cos alcaldes da comarca de Santiago, cos novos alcaldes. Neste caso imos falar con Rafa Sisto por parte do Concello de Teo. Foi proclamado alcalde nun acto de investidura no que recibiu o apoio dos seus sete concelleiros, tamén dos dous edís do PSOE. Con esta formación, co Partido Socialista, chegou xa a un acordo de goberno. Imos ver o que nos conta o novo rexedor de Teo que nos acompaña hoxe no plató. Rafa Sisto, benvido, moi boas. Moi boas. Pois como dicimos, finalmente parece que as cousas foron bastante fáciles para chegar a ese acordo co Grupo Socialista, pero non sei se nos pode vostede confirmar que si o entendemento foi doado. Sí, a verdade é que, a ver, foi un entendemento doado. Eu creo que o talante das persoas axuda moito e a verdade é que recoñecer que por parte de Uxía Lemos neste caso, que foi a que levou directamente o peso da negociación, temos boa sintonía e creo que fomos capaces de buscar o que nos unía en vez do que nos separaba. Con Uxía Lemos, como vostede dicía, ese entendemento vai formar parte tamén do goberno finalmente. Non sei se xa antes desa investidura se xa chegaran a eses puntos de acordo ou se se foron negociando máis despois, máis concretamente, por dicirlo de algunha maneira. Digamos que antes da investidura déramos un repaso básico ás cuestións, intentando identificar onde podía haber problemas, e eso nos axudou, tamén nos axudou a ver as prioridades que cada un tiña, porque eu creo que nestes procesos de negociación é moi importante determinar o que para o outro é importante, non? Porque na medida en que sabes o que necesita o outro, o que o outro quere conseguir, é máis fácil buscar o punto de acordo. Entonces, a partir de aí sí que xa a partir da investidura o que fixemos foi perfilar un pouquiño máis, concretar máis pechar os flecos do programa, pero o traballo duro estaba feito. Pois ese programa que xa está presentado, xa está feito público tamén, e tamén ese reparto de funcións coas dedicacións exclusivas que recibiron certas críticas por parte do BNG. Por que cree vostede que están tan molestos por esas dedicacións? Pois non sei, seguramente porque non ten ningunha, porque hai que recoñecer que o BNG formou parte do goberno con un sueldo maior do que hoxe temos, con un número similar ás dedicacións que hoxe temos, por tanto non se entende moi ben cal é esa postura, pero nós sempre defendemos máis alá da opinión do que diga o BNG ou de que diga calquera, que nós nos dedicamos a esto unha parte da nosa vida. Eu deixo o instituto para vir aquí, teño que ter un sueldo digno, igual que o que teñen que ter os concelleiros, teño que estar a disposición dos veciños que veñen a falar con nos no concello, a manifestarnos as súas preocupacións, teño que ter tempo para solucionalas e teño que poder falar cos habilitados nacionales, cos funcionarios, para poder solucionar esos problemas. Eso só se pode facer con dedicacións exclusivas. Non se pode estar traballando pola mañán, vindo á tarde a un concello donde non hai funcionarios, donde non hai disponibilidade de traballo administrativo. Eso é absurdo nun concello de 20.000 habitantes. E ese traballo ten que estar retribuído dignamente, sin máis, é dicir, en relación cos soldos que se ganan na sociedade normal. Obviamente, aínda así, neste acordo de goberno, un dos acordos básicos foi reducirnos todos, desde o alcalde ao último responsable de prensa, algo máis dun 10% o soldo. Entonces, non sei a que veñen algunhas críticas, non as entendo. Xustifica vostede, polo tanto, ese reparto desas dedicacións exclusivas? Son 5 e media no que serían as áreas de traballo, as concellerías, e logo outra dedicación exclusiva para persoal eventual, neste caso sería para un xefe de gabinete de alcaldía, ou que se ocuparía de prensa, de comunicación, non? Sí, estamos nun ámbito que a mitad, nese caso do personal de confianza do que nos permite a lei, hai que recoñecer que a lei última establece un límite según os número de habitantes de cada concello, establece dous, no noso caso que estamos entre 15 e 20.000 habitantes, establece dúas personas de confianza, nós solo temos unha, e establece hasta un máximo de sete dedicacións exclusivas, tamén estamos bastante por debaixo. Eu creo que nunha situación óptima para poder traballar, pero non máis alá. Por que deciden non dar ningunha dedicación exclusiva á oposición? Non é que decidamos ou non decidamos, era unha tradición que tiñamos xa no Concello, houbera moito debate no ano 2007 sobre se debían darse, non debían darse, e obviamente nós creemos que si a propia oposición critica o número de dedicacións exclusivas, as dedicacións exclusivas haberá que darllas aos que traballan, aos que están solucionando os problemas dos veciños. Noutras circunstancias poderíamos estudiar outras posibilidades. Aquí hai que recoñecer que tamén se establece, por exemplo, unha retribución para todos os grupos, para que poidan desenvolver dignamente o seu traballo de oposición. En ese sentido, contan con un local, contan con acceso ao concello, con liña telefónica, con ordenador. Digamos que intentamos facilitar por todos os medios o traballo da oposición, pero non é o traballo do goberno, lóxicamente. Polo que vemos, facendo un repaso a ese programa que presentan conxuntamente, Anova, neste caso por parte do alcalde e tamén o Partido Socialista, ese acordo programático que fixeron, destacan dous piares, que sería o fomento do emprego, por un lado, e tamén as políticas sociais, de algunha maneira. Sí. Por que se centran nestas cuestións? O do traballo parece evidente, non? Nunha situación na que estamos a sofrir, pois, esa situación crítica que viven moitos dos nosos veciños, o esforzo deberá de ser en crear as estruturas necesarias para xenerar empleo. O Concello directamente non o pode facer, pero sí que creemos que, por exemplo, a ausente creación do polígono industrial, a posibilidade de en ese polígono industrial establecer espacios colaborativos para os emprendedores e demais, é unha función básica, porque ademais contamos con moi pouquiño espacio. Eu que era concelleiro de urbanismo, pois desde xaneiro lle tuven que dicir a dúas personas que viñan a ver as posibilidades que tiñan de construir naves de 400, 600 metros cuadrados, que ca lei na man non o podían facer. Eso é terrible. Entonces temos que solucionalo con urxencia. Precisamente esa área de urbanismo pasa aos dous concelleiros do PSOE. Sí, é dicir, eles, polo propio perfil personal que os dous tiñan, decidiron e pensaron que era o máis apropiado, o que máis lles acaía, e nós participamos que podría ser. É certo que a nosa intención e a deles tamén é facer un único goberno, é dicir, traballamos moito os mecanismos internos de toma de decisións no goberno. Todos necesitamos estar enterados de todo o que se fai porque temos que defendelo e as grandes decisións, o polígono industrial ou calquera outra historia deste estilo, son decisións compartidas e meditadas no programa electoral, co cal eu creo que a medio plazo fomos capaces de liberar o camiño para traballar con confianza e con productividade, sobre todo. Vostede falaba no seu discurso despois desa investidura de gobernar pro ben do colectivo. Por que quería facer fincapé no colectivo? Porque hai unha certa tradición nos gobernos municipais e demais da defensa do interés particular, de los tuyos e de los míos, e nós o que nos comprometemos é a defender o interés colectivo por riba de todos, é dicir, e ese é un compromiso con posible denuncia, é dicir que é algo que temos que demostrar no día a día. Non ten sentido estar nunha administración e nunha administración local moito menos se a túa prioridade polo que miras non é pola colectividade. É dicir, tú non estás alí para resolver problemas particulares, estás alí para resolver os problemas colectivos e en as súas visións particulares tamén, lóxicamente, pero os colectivos. O que sí que facía tamén vostede un chamamento de algunha maneira á cidadanía, á participación da cidadanía para que tamén controle un pouco as accións do goberno. Por qué? A ver, porque vai no bicho, por así decirlo. Non nos gustan os palmeros. É dicir, cando estás no goberno a xente tende a estar moi, non digo peloteando, pero sí a ter unha certa permisividade. A nós nos gusta a xente crítica, é dicir, a xente que é capaz de sacar o mellor que nós levamos dentro e para eso ten que ser capaz de decirnos as cousas a cara con respeto, reclamarnos, exixirnos o. O que debemos facer, porque esa é a nosa obligación. Entonces, e a nosa labor, o noso compromiso nese discurso de investidura era crear os mecanismos para facilitar eso, é dicir, para que a xente teña posibilidade de información primeiro, porque sin información é moi difícil a crítica obxectiva e razonable, información e toma de decisións, crear mecanismos para que poidan tomar decisións e poidan acompañarnos neste proceso. Nese sentido, unha política, uns ideais parecidos aos que se defenden aquí en Santiago por parte do novo alcalde tamén da cidade, de Martiño Noriega, posto que son vostedes da mesma idea, non podemos dicir? Home, e ademais a participación foi algo que falamos moito durante estas eleccións, faláramos dun concello ou do outro. Parece que foi a idea principal, non? Sí, sería moi raro que despois de traballar día a día durante 8 anos, pois agora cada un viñera defendendo unha cousa distinta. Mais alá da forma de propiciar e de presentarse ás eleccións, que depende ou dependeu un pouco das propias realidades, non? É dicir, de como se autoorganizaban os movimentos sociais. Está claro que o proxecto que ten Martiño e o que temos nós é un proxecto compartido, é dicir, modulado no seu ámbito, lóxicamente, porque está dentro dunha plataforma moi plural, pero obviamente eu creo que partícipe en moitísimas cousas e que eu creo que ademais lle vai dar moitos frutos nos vindeiros anos a Compostela, a esta realidade que é Compostela e que engloba un pouco todo o que son estes concellos limítrofes. Como vai ser esa relación, esa interactuación entre o Concello de Teo e o Concello de Santiago? Onte tamén lle preguntaba ao alcalde de Ames, a José Miñones, posto que son concellos moi vinculados con Santiago. E vostede, pois, únelle, ademais, esa relación persoal con o novo alcalde. Como prevé que poida ser esa relación? Eu creo que o gran triunfo destas eleccións municipales foi crear ámbitos políticos nos que a conexión e os obxectivos sexan moi parellos. Dicíamos na campaña electoral que, claro, a colaboración con outros concellos, incluso ese horizonte de interconexión, se existen obxectivos políticos moi distintos, son moi complicadas. É dicir, se un concello está por privatizar todos os servicios e outro está por recuperar para a xestión pública eses servicios, é moi difícil confluir aí de ningún xeito. Entonces, a vantaxe dos resultados electorais foi que xeneran un escenario no que eu creo que vamos a poder avanzar decididamente. Como vamos a avanzar? Pois como a xente diga, é dicir, este ten que ser un proceso no que todos se sintan partícipes e que todos vayan establecendo nas dinámicas que vayamos plantexando hasta donde e como queren chegar. O que teño claro é que a xente dos Tilos que utiliza o bus urbano de Compostela, a xente de Teo que ten a depuradora compartida con Ames, forman unha realidade social moi compenetrada. O noso obxectivo ten que ser tamén crear e adaptar os mecanismos administrativos a esa realidade social existente que é moi compostelana en xeral, non? De feito, sabe vostede que estivo sobre a mesa ese debate da fusión de concellos, xusto tamén cando estábamos en campaña electoral ou en precampaña. Vostede como viviu? Que posibilidades reais ve de que haxa unha fusión ou alo menos unha colaboración? A ver, eu creo que o proceso de colaboración é incuestionable, é dicir, todos estes procesos de xestión pois dos servicios de abastecemento, de saneamento e demais, teñen que avanzar decididamente. E eu os vexo e os reivindico eses procesos de integración desde un punto de vista reivindicativo, é dicir, eu creo que a xente de Teo ten moito que decir cas cousas que lle pasan cando traballa, cando aparca, cando fai unha parte fundamental da súa vida interrelacionada nos distintos concellos, todos temos que gañar capacidade de decisión en ese ámbito, non? É dicir, e eu propoño que incluso para a propia realidade rural de Compostela, que ten unha realidade moi parella en certa medida a Teo, tamén ese rural, temos que acompasar esa reivindicación de ganar peso na toma de decisión. Aquí compostelanos somos todos. Porque ao final todo intercámbiase a poboación, non? Todos andamos dun lado para outro. Ti como lle podes dicir, por poñer un caso, as leiteiras que viñan a repartir o leite polas casas que viñan de Calo, que non son compostelanas, ou eu que sei, o rector Ramón Villares que vive en Teo, ou a centos. Mira, incluso moi curioso que houbo moita xente, moitos teenses que viven en Teo que puderon votar por primeira vez a Martiño. Por qué? Porque estaban censados en Compostela, ou en Santiago neste caso, por distintas circunstancias, dos fillos, dos coles, é dicir, é unha realidade moi entremezclada. E o que temos que facer os políticos é darlle unha solución e darlle vías administrativas a esa integración social que existe. Se deixamos esa integración e facemos simplemente a radiografía do que é o Concello de Teo en sí, sin interrelacionar con ningún outro concello, que diría vostede agora do estado deste municipio? A ver, o estado eu creo que é un estado moi positivo nun sentido participativo. Creo que se algo logramos cambiar e asentar foi que a xente de Teo é consciente, e iso a diferencia de moitos outros concellos, de que o concello é seu, de que ten capacidade e ten o dereito a decidir, eso o sitúa nun ámbito distinto. E despois ten no día a día os problemas que teñen todos os concellos. Ten algúns problemas de infraestructura que non dependen directamente do concello, como a construcción do colector central do concello, e ten problemas derivados das prioridades e que temos que compensar. Por exemplo, nós durante estes anos fixemos moito fincapé e apoiamos moi decididamente a interconexión entre todas as parroquias, con vías con un mínimo de seguridade viaria, con bo firme e demais. Eso fixo que os núcleos rurais quedaran algo relegados, entonces ten que ser unha prioridade, tanto esa como, por exemplo, o ganar seguridade viaria, pois ca creación de sendas peonís, non? Porque na medida en que favoreces que os coches vayan máis rápido, estás desequilibrando unha parte fundamental da vida do concello, que é o pasear, o andar, o comunicarse andando, que tamén é moi necesario. O certo é que non sei se ten vantaxe neste caso que vostede siga no mesmo goberno, porque hai que dicir que vostede xa era do equipo de Martiño Noriega con Anova. Neste caso non é un equipo que chega novo, ten que analizar como están certas áreas e recoller informes, senón que é un pouco darlle continuidade e a poder ser mellorar, supoño, non? Algunhas cuestións. Obviamente, a verdade é que é unha situación moi distinta ao que ocorre noutros concellos, non? Eu sempre digo que non notei tanto o cambio de ser concelleiro de urbanismo á alcaldía, porque tiñamos un goberno pois moi colexiado donde todos asumíamos moitas responsabilidades, falábamos moito, e nese sentido nos sentíamos moi partícipes de todo o que ocurría. Quizá incluso a situación que me chocou máis foi a propia toma de investidura, non? Que foi donde dixen, pois aquí sí que pasa algo, sí que pasa algo distinto. Pero é certo que o equipo, o núcleo do equipo continúa e fomos capaces de enriquecelo con persoas chegadas de movimentos sociais reivindicativos como a Plataforma do Transporte ou xente vinculada ás AMPAs, que eu creo que nos deron e nos dan ese aire novo de ser capaces ás veces de sacar as orelleiras que traes no propio concello, non? E que te vai creando o día a día e abrirte e ser capaz de mirar ao lonxe e escoitar e transformar. Os proxectos que non se reforman morren, eso está claro. E nós fixemos un esforzo importante nestas eleccións para renovarnos. Moitas veces na política a nivel local, a nivel de concellos, fixámonos moito os votantes no que é a persoa, o candidato. Neste caso vostede era coñecido xa no Concello de Teo, polo que dicimos xa formaba parte dese equipo. A nivel persoal, como afronta vostede a nova etapa xa como alcalde? A ver, eu, así e todo, non era unha persona excesivamente coñecida no concello. E eu creo que se outra virtualidade tuvo estas eleccións foi que demostraron que isto non depende dunha persoa, non? Porque había moita xente que tendía a decir jo, se marcha Martiño coa súa gran personalidade que un pouco abarcaba todo, que incluso. Tapaba un gran equipo, porque eu creo, se me decidín a presentarme a estas eleccións foi porque detrás de Martiño había un gran equipo e eso daba unhas garantías fundamentais. Pois en esa medida o que demostraron estas eleccións é que este era un proxecto colectivo, un proxecto que incluso trascendía o que era o Concello. Non éramos unha candidatura independente, temos un proxecto para o Concello, temos un proxecto para o país, e eso, o día das eleccións, ver que éramos capaces de demostralo en Teo e ver que ademais ese proxecto se consolidaba, se ampliaba pois en Compostela e en outros sitios, pois nos encheu de orgullo. Agora xa para ir rematando, se lle pregunto que lle gustaría conseguir para Teo xa inmediatamente, que sería? Pois serían dúas cousas. O polígono industrial, ser capaces de acelerar ao máximo os trámites, e o colector central de saneamento, porque temos unha parte moi importante do Concello que temos a rede básica de saneamento feita, pero non o colector que lle dá saída. Entonces estamos entrando nunha situación que empeza a ser moi problemática desde o punto de vista medioambiental e temos que darlle unha solución xa, facer un pouco o mesmo que fixemos ca potabilizadora de auga, unha colaboración entre a administración na que o Concello se involucra e pon tamén a parte económica, pero na que é necesario contar con outras administracións, neste caso con Augas de Galicia. Falamos moitas veces a nivel de infraestructuras moi visibles, pero non sei se xa vostede recibiu algunhas queixas, algunhas reclamacións que soen pasar, non?, no día a día coa veciñanza de pois eu teño esta carretera en mal estado ou aquí fan falta unhas farolas ou o típico do día a día, non? Sí, non sei se xa lle chegaron moitas. Chegaron moitísimas, pero o que pasa é que tamén é certo que como eu era concelleiro de urbanismo, xa non son novidade. Tampouco notei a transición grandemente, non? O problema do concello é un problema de prioridades. Ti se tes 10.000 euros e con 10.000 euros podes solucionar o problema de 10 persoas, vas a solucionar antes que de dúas. E teñen tanto dereito as dúas personas como as 10, pero é un problema de prioridades e o que ten que ser a xente consciente, entender os teus criterios e ser capaces de dicirlle que non e explicarlle por qué. Para min eso é o básico da política, ser capaz de dicirlle á xente por que non e que despois ao día seguinte non te puedan dicir, ah, pero mira, a él llo fixeches e a min non. É dicir, ser moi serios neso e a xente acaba entendendo perfectamente que estás alí facendo con un criterio e utilizando os cartos públicos con criterio. Eso é o máis importante. Bueno, a comunicación, polo tanto, cos veciños moi importante. Sí, pero esa a vimos, eu creo que a vimos mantendo en ese sentido de ser e ser capaces de que les valoren contigo a situación na que están. Nunca negándolle o dereito porque o teñen, senón axudándolle a toma de decisións, é dicir, e facéndolles ver o papel difícil que temos ás veces na administración local, non? Bueno, pois agora sí que rematamos. Rafa Sisto, alcalde de Teo, desexarlle que lle vaia ben nesta nova etapa xa como alcalde deste concello. Graciñas por estar aquí. Pois moitas gracias a vos. E nós volveremos con máis entrevistas no Preguntoiro xa no xoves. Graciñas por atender.